Era algo agardado. O goberno de Nos Pobra en minoría levou onte a pleno uns presupostos sen acadar anteriormente un consenso co resto de forzas con representación na corporación municipal. Na sesión atopouse de cheo co rexeitamento frontal do Partido Popular e coa abstención do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. A partir de aí abríanse tres escenarios posibles: volver a renegociar os orzamentos para poder levalos novamente a pleno para a súa aprobación, continuar cos presupostos prorrogados ou, no seu caso, unha cuestión de confianza, optando finalmente por esta opción. O Executivo xa convocou un pleno extraordinario para o próximo xoves 3 de maio, ás 9 da noite. Non foi posible, incorporamos as propostas do PSOE, pero ainda así non foi suficiente para conseguir o seu voto favorable, e, bueno, a negociación co PP non foi posible e co BNG, pois, remitíndose as súas mocións, que son moitísimas, sin priorizar, sin facer propostas concretas, pois a negociación tamén foi imposible e difícil, e non vemos ningunhas posibilidades de intentar volver a negociar para volveros a levar ao pleno coa oposición. Por lo tanto, o camiño que escollemos é unha posibilidade legal que vincular a aprobación dos orzamentos a unha cuestión de confianza, e levaremos, polo tanto, o xoves que ven, o xoves 3 de maio, a súa aprobación. De non prosperar a cuestión de confianza que a lei permite realizar unha vez en cada mandato, tería que darse inmediatamente a presentación dunha candidatura alternativa para gobernar o Concello, cun prazo máximo dun mes para propoñela. A cuestión de confianza, como sabedes, obriga a presentación dunha candidatura alternativa para gobernar este Concello. Terán un mes para propoñela. Un mes desde o 3 de maio hasta o 4 de xuño, porque un mes máis o primeiro día hábil sería o luns 4 de xuño, para presentar esa candidatura alternativa. Se non o van a facer, e xa teñen claro que non o van a facer, pois o único que conseguirán non aprobando estes orzamentos é retrasar a súa aprobación e impedir que se empecen a facer obras que son necesarias, ainda que podan estar en desacordo con moitas das actuacións. Polo menos o BNG e o PSOE están de acordo con moitísimas das que propoñemos, como son os centros sociais, as pavimentacións, a accesibilidade e moitísimas outras, non?